moi boas María. Que temos Bernan? hoxe? Pois hoxe temos un libro de Francisco Castro titulado Tantos anos de silencio. Eh, bueno, Francisco Castro é o o director xeral de Galaxia, foi presidente de Galis, que é a asociación do libro infantil e, e juvenil. E neste caso, pois volve a un tema Tantos anos de silencio, a Guerra Civil. Eh, Ángela é unha historiadora a que a Asociación da Memoria Histórica de Flavia, de Flavia que non quere decir padrón, Flavia, F menos. sí, o, o, fala dun pazo de Flavia e tal, bueno, pois... Un lugar imaginario. Eh, Encárganlle eh, investigar que pasou nese pazo pois pues, na Guerra Civil, non a comezos da Guerra Civil, directamente un mes despois de comezar, máis ou menos así, e eh, E entón aparece unha fosa común con seis cadáveres, cinco homes e unha muller. Pero esa muller aparece abrazada a un manuscrito dun libro dun poeta descoñecido. Ai, que entrega. Entón, a partir de aí, eh, ela vai investigando, vai descubrindo cousas. Eh, a Guerra Civil, algunhas veces, tamén se aproveitou, pois, o millor para venganzas, non simplemente para para que foi a contenda en si entre dous bandos, tá, sino, bueno. Aí hai aí hai, sí. hai moitas cousas para hai descubrir. hai moito para descubrir neste pequeno libro, pero que unha histor unha historia con historia. Eh, e ademais protagonista feminina Bueno, Ángela, si, sí é protagonista, hai máis protagonistas, pero bueno, pero ela bueno, digamos ela que ela é a, a que é a que comeza a investigación alrededor desa fosa común, con misterio, con intriga. E con guerra. E con guerra, eso sí, eso é o, o peor, pero xa saben, poden pasar... Pero bueno, é historia, claro. Bueno, un, un bon rato con este libro eh, de Francisco de Francisco Castro, e ademais unha historia, como xa dixen, e me repito, sobre historia.